Moi boas tardes. Graciñas por acudir, como sempre, como é habitual, a esta comisión. Agradecerlle a presencia a todos vostedes e, bueno, felicitarlles o ano, que ainda non tivemos a oportunidade. Eu confío en que este ano será moito mellor que os anteriores e que todos, pois, poñamos o bo facer para que as cousas melloren. Xa digo, agradecerlles a súa presencia e vamos a comenzar a comisión correspondente a data de hoxe, 18 de xaneiro do ano 2018. Sen máis, o punto número 1 é a ata correspondente á ordinaria do 14 de decembro. Se non advertiron algún erro ou algo que non foi ben transcrito por erro, como digo, pois estamos aquí para que o señor secretario fedatario pois o susane. E se non advertiron a cosa, pois sometemos a votación. Entendo que todos vostedes danlle a súa conformidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto 2, moción de urxencia, cuidado que non as hai, e despois, antes do punto 3 de rogos e preguntas, quería manifestar de algún xeito porque nesta comisión, que é a Comisión de Cultura, pois é un tema para min tremendamente importante e que creo que está dando os seus froitos e, desde o meu punto de vista, pois dun xeito axeitado, sobre todo para os concellos, que en definitiva é o que nos debemos aos nosos veciños. Entón, quería comentar, había feito unha pregunta a doña Susana na comisión, creo que anterior, respecto o número de actuacións nos distintos concellos no que tiña que ver coa rede de auditorios. Eu, como foi aquel día, non lle puden respostar, pero, bueno, creo que lle chegou por escrito, pero non obstante, como pediu ela, eu non sei se lle chegaron a todos os membros desta comisión, entón, pois, faço a dar unha lectura así, pois, moi de pasada, pero que recolle un pouco a contestación á súa pregunta e, a su vez, informa a todos os membros da comisión pois por onde vai o tema. Entón, no ano 2016 había 16 concellos que habían se integrado na rede de auditorios e no ano, como habíamos así acordado, no ano 2017 houbo 8 concellos, os cuales, bueno, primeiro darei lectura aos que estaban xa, que son a Peroxa, a Rúa, Bande, Barbadás, Cartelle, Castrelo de Miño, Celanova, Coles, Monte de Ramo, o Barco de Valdeorras, San Cristóbal de Cea, Verín, Viana do Bolo, Vilamarín e Xinzo de Limia. Estos sumaban 16. Durante o ano 2017, seguindo un pouco o tema que habíamos previsto, estas previsións, pois incorporáronse 8, pediron a súa incorporación 8 máis, que son a Pobra de Tribes, Baltar, Castro Caldelas, Melón, Muíños, Vilar de Santos e Xunqueira de Ambía. Total suman 8, co cual pasarían a rede a estar formada por 24 concellos. Sinceramente, eu estou satisfeito que máis concellos se vayan incorporando e que tamén a continuación vou dar lectura ás actuacións que se levaron a cabo durante o ano 2017. A Peroxa, Sergio Pazos e Coral de Ruada, Bande, Sergio Pazos e Coral de Ruada, Barbadás, Brañas Fol, Festicultores Troupé, Ubú Teatro, Cartelle, Coral de Ruada, Castrelo de Miño, Sergio Pazos e Coral de Ruada, Celanova, Diego Freire Fernández, 4 Mail Jack Cuartet, Coral de Ruada, Sergio Pazos, Coles, Emilio Rúa, Grupo Teatral Oreteiro, Solo Teatro, Monte de Ramo, Brañas Fol, Coral de Ruada, Sergio Pazos, O Barco, Gaudí Teatro, Magoteto, Boabá, Coral de Ruada, Sergio Pazos, San Cristóbal de Cea, Sarabela Teatro, Coral de Ruada, Sergio Pazos, Verín, Sondosil, Encadanza Oriental, Ibuprofeno Teatro, Sergio Pazos, Solo Teatro, Viana do Bolo, María do Ceo, Ubú Teatro, Coral de Ruada, Sergio Pazos, Vilamarín, Teatro Morcego, Sarabela Teatro, Sergio Pazos, Coral de Ruada, Solo Teatro, Xinzo de Limia, Lugo Camerata, Coral de Ruada, Sergio Pazos, Solo Teatro, Alejandro Martínez Ares. Hombre, pois,
de verdade que é amplo e que tuveron os ciudadanos dos distintos concellos, já aqueles que o desexaron, tuveron a oportunidade de disfrutar seguro que de todos de temas moi importantes e que creo que, sinceramente, desde o meu punto de vista, estou satisfeito, estamos satisfeitos con que isto, non tendo ninguna dúbida de que o tema irá avanzando outro ano máis. Mañá teremos unha reunión xa cos membros da rede de auditorio e seguiremos un pouco o que tiñamos previsto. Neste ano teño que decir que, señor secretario, creo que estamos, o orzamento que hai son 150.000 euros, co cual tamén incorporaron novos concellos, pero eu creo que dentro do que cabe, dentro das posibilidades que hai, para min é satisfactorio. Aumentamos o orzamento e iso tamén entendo ademais que é bo. Non sei se teñen algunha cousa que non lles aclarei ou que desexan preguntar ou que podamos complementar algo máis. Unha preguntiña só, moi boas tardes. Execución presupostaria que se acabou con estas todas as actuacións? Xa me imagino que non a teñen agora, non? Agora non a teño, pero mañá, ou se non na propio suposto... Sí, non, para a seguinte comisión. Sí, para a seguinte comisión, e xa temos mañá, tamén, como vostede pertenece, se están redactores, tampouco non tería ningún... Non o sei agora, non lle podería contestar. Para a seguinte. Se hai algunha pregunta ou algunha aclaración que desexen que lles faga as señoras deputadas ou deputados, e senón, por a miña parte, non teño máis que informarlles. Decirlles tamén que hoxe ás 8:15 se inaugura unha exposición sobre, eu chamolle o outro entroido, porque non é os entroidos que temos todos, será no Marcos Valcárcel. Son fotografías, o autor titulas como mascaritas, e, son relacionadas co entroido. Son con ese entroido nos nosos povos, nas nosas aldeas, que vense celebrando de xeito anónimo e individual. Aqueles que non temos o entroido como unha festa natal. Nada máis. E agora pasamos ao punto 3 de robos e preguntas. Se alguén quere facer algún robo ou alguna pregunta, estou a disposición de todos vostedes. Teño un par de preguntas. Sí. Queríamos preguntar un pouco como estaba o museo, a execución do Museo de Migración. Non sei se xa teñen algo plantexado para a posible data de inauguración ou non. E tamén ha caído con este tema, se ainda non temos nada un pouco de datas e todo o desenrolo. Queríamos pedir, porque creo que ha caído nesta comisión, que o director xeral de Migración, que é o encargado, se non recordo mal, o encargado de o que face posta en marcha deste museo, o director xeral de Migración, poderos un pouco explicar o seu traballo, o calendario de como ten previsto... O director xeral, quero decir, do museo. No, o director xeral de Migración... Asesor. Asesor da presidencia de Migración. Vai ser o encargado de posta en marcha deste museo. O director xeral de Migración estaba así. Non, sí, é que me confundí. Perdón, non pasa, eu tamén estaba... O asesor vai ser o encargado da posta en marcha deste museo, se non recordo mal que se dixera, non? Sí, bueno, será unha das persoas que... Claro, unha das persoas pode ser caído se non hai un pouco que nos explique o calendario e previsións que teñen para a posta en marcha deste museo. E logo tamén, indo de museos, queríamos saber como estaba o Museo dos Bolechas, e se xa se sabe a súa ubicación definitiva e como está a posta en marcha deste. Moi ben, terá a información, como non pode ser de outro xeito. Sí, don Armando. Unha pregunta. Entendo que é desta comisión. Como se sabe, a Diputación adquiriu o fondo editorial, chaman archivo do xornal La Región. Están pendientes outras cuestións relacionadas co asunto, pero, bueno, se un ciudadán quixera consultar algún deses documentos, algún deses periódicos archivados ou atrasados, onde se atopa almacenado hoxe en día ese arquivo e a onde debería dirixirse para poder velo e acceder á documentación. Tomamos nota da pregunta, moitas gracias. Alguna máis?
pois se non hai ninguna pregunta máis, agradecerlles a súa presencia e vémonos na próxima comisión. Moitas gracias e boas tardes.